O trail da cidade en Ribeira abriu este domingo o circuito Araúxa Norte 2018 Revolutrion Trail Series. Dos 320 corredores que tomaron a saída conseguiron chegar a meta 285. Nesta primeira prova disfrutaron dunha xornada soleada, aínda que non por iso menos dura, para completar os máis de 14 km de percorrido con importantes desniveis, especialmente na suba dende o Parque Natural do Vilar. O mellor tempo na clasificación xeral foi para Lois Pachita do Club Revolutrion que completou o circuito nunha hora 7 minutos e 38 segundos. Xunto a él na categoría de senior masculino completan o palmarés Samuel Saborido e Esteban Toucedo. Silvia Casal, María Mareque e Vanessa Maneiro firmaron os mellores resultados en senior feminino. No que respecta a veteranos, encabeza o ranking Ramón Folgar, que a súa vez lograba o terceiro mellor tempo na clasificación xeral, seguido de José Manuel Nieto e Gonzalo Rodríguez. En a categoría feminina de veteranas venceron Beatriz Barroso, María Faveiro e Serafina Pereira. Na entrega de premios presidida polo alcalde Manuel Ruiz, houve tamén un recoñecemento o mérito deportivo para Fernando Carballo, un rapaz de ámbar que participou na carrera irá tras dous meses adestrando. A vindeira cita será o 18 de febreiro, no trail de San Isidro, que terá lugar na Pobra.